Que tal, como están? Benvidos á representación do Concello en entes municipais como son Incolsa, Tusa ou o Auditorio de Galicia volve traer a polémica entre Goberno e oposición e que o PSOE e o PP aprobaron no pleno celebrado o pasado luns unha moción para que se respecte o acordo tomado no verán sobre a representación equitativa nestes órganos de Compostela Aberta e do resto de grupos. O alcalde pide que se respecten as decisións da Xunta de Goberno. PP e PSOE volveron coincidir no pleno votar a favor de que se cumpra o acordado ao inicio da legislatura con respecto á proporcionalidade da representación nos consellos de administración de Tusa, Incolsa e o Auditorio de Galicia. Segundo denuncian dende a oposición, o goberno local ignorou ese acordo tendo 3 membros de Compostela Aberta neses órganos cando deberían ser 2. Os socialistas pidenlle ao alcalde que non manipule cando asegura que queren que deixe de presidir eses órganos e que cumpra o seu propio programa electoral no que quería recuperar a centralidade do pleno. En canto ás insinuacións que Martiño Noriega fai a miúdo sobre unha moción de censura por parte da oposición para sacalo do goberno, Paco Reyes aclara que nunca facilitarán un alcaldía ao PP e pregúntase que interese ten o rexedor en que iso ocorra. Sorpréndeme que un alcalde que fai 6 meses que asumiu a alcaldía da nosa cidade e que nos últimos tempos non fai máis que facer unhas invitacións pois a que se poda mudar o sentido das maiorías que existen neste momento no pleno, pois a verdade é que sorpréndeme que o faga non unha vez, senón reiteradamente. Por lo tanto, o que me pregunto é se o alcalde, diante diso, é que se sente incómodo sendo alcalde de Santiago e quere aproveitar unha excusa neste caso para poder marchar a outro sitio que non sei cal pode ser. Tamén o voceiro do PP quixo aclarar hoxe o ocorrido no pleno que tildou de baleiro de iniciativas interesantes para os cidadáns. Agustín Hernández, ao igual que Paco Reyes, nega que queiran sacar a Noriega da presidencia dos órganos municipais e pídelle ao alcalde que cumpra co que dictamine o pleno. O edil popular cree que o rexedor está a xogar o victimismo. Non pedimos ao alcalde que renuncie á súa condición de conselleiro, senón que delegue noutro conselleiro, no caso de que pois el decida non estar porque pois ten moitos temas ou está moi cargado na súa axenda, ou que no caso de que decida a súa permanencia que un dos concelleiros de Compostela Aberta deixe o cargo para, insisto, trasladar a eses consellos de administración o que acontece no pleno do Concello. Bueno, o alcalde está triste, o alcalde está tuiteando nos plenos, o alcalde está nas redes virtuais, non está na realidade da cidade, e a partir diso o alcalde está pois xogando ao victimismo. O alcalde, pola súa parte, escúdase na lei xa que o Executivo ten potestade de aprobar esa representación nos órganos municipais en xunta de goberno e non levando o pleno. Así, defende que se cumpriu escrupulosamente o acordado ao principio da legislatura. Martiño Noriega ve un trasfondo político en todo isto e acusa a populares e socialistas de querer gobernar dende a oposición. Porque intentan provocar segundas voltas para falar da representación de diferentes empresas do Concello, porque de repente piden declarar de interese turístico a Semana Santa de Santiago a Xunta cando nunca o defenderon dentro do goberno municipal nin o PP nin o PSOE, por non falar de outras cuestións menores como pode ser situacións que non lle preocupan aos veciños como a situación que estamos a vivir nos locais municipais no que a día de hoxe Compostela Aberta todavía non ten dependencias municipais. Claro, esa é a situación que estamos a vivir. Hai xente que quere gobernar dende a oposición e eu creo que non. Aquí se gobernas, goberna. E se non, dialoga, cheguemos a acordos, pero nós o que imos nunha situación así, o que imos é a respetar a cuestión competencial. O alcalde insistiu en que non cumprirá o acordo plenario ou non renunciará a presidir as sociedades municipais. Así as cousas, PP e PSOE están á espera do que faga Martiño Noriega para decidir se dan un paso máis e levan o asunto aos tribunais. Máis cousas, o Goberno está mans á obra na Estrategia Integrada de Desenvolvemento Urbano Sostible, isto é, un plan para que a Unión Europea lle conceda a Santiago 15 millóns de euros en subvencións ata o 2020. Un grupo de expertos xa debuxou as prioridades para esta estrategia e agora o Concello está a estudar os resultados dunha enquisa cidadá.
O 13 de xaneiro é a data límite para que o Concello presente a Estrategia Integrada de Desenvolvemento Urbano Sostible para o período 2014-2020. Trátase dunha folla de ruta sobre os proxectos a sacar adiante en Compostela e que poderían estar subvencionados con fondos FEDER ata con 15 millóns de euros. Co obxectivo de facer máis participativo o proceso, o Goberno puxo en marcha 2 mesas de traballo na que estiveron representados partidos políticos, a universidade, colectivos veciñais e expertos. Doutra banda, publicouse unha enquisa para que os cidadáns tamén marcaran as súas prioridades. Agora o Executivo recollerá todas esas opinións para redactar os proxectos que se incluirán nesa estrategia. Ahora mismo estamos analizando os datos das enquisas da xente que contestou na página web e digamos que entre as dúas faríamos un refundido que daría lugar a saber cales son os proxectos que poñeríamos en marcha, pero non ten sentido que, sin ter todos os datos, podamos decir cales son as prioridades. Creo que é importante saber que se incide nesta estrategia pois en todos esos ámbitos, incluso algo importante que é no de emprego e na de creación de unha política económica inclusiva, non? E tamén en políticas como a gobernanza metropolitana. Algo máis de 640 persoas contestaron o cuestionario dividido en áreas temáticas como urbanismo, mobilidade, medio ambiente, turismo ou gobernanza. A espera de que a Unión Europea conceda as axudas, o concelleiro recoñece que hai proxectos nos que xa se pode comezar a traballar. Como exemplos, Jorge Duarte salientou potenciar a colaboración coa área urbana, poñer en valor o rural, traballar noutro tipo de turismo como o etnográfico ou axilizar a tramitación administrativa no concello. Tamén se falou de deporte hoxe no Pazo de Raxoi e que o alcalde recibiu o presidente do Santiago Futsal, un club que está nunha situación económica extrema, nunha situación límite, tanto é así que o primeiro equipo que compite na primeira división podería deixar de facelo o venres da semana que ven. O alcalde, pola súa parte, fai un chamamento á iniciativa privada. Atrás quedan os días de grandes acontecementos ao redor do fútbol sala en Santiago, como a celebración da Copa de España no 2010. Despois de graves problemas económicos, unha nova directiva con Ramón García á cabeza intentaba manter a frote un club emblemático para a cidade. Leva 3 temporadas e media loitando contra as adversidades que cada vez se fan máis complicadas. Superar unha lei concursal e intentar estabilizar económicamente a entidade é un traballo difícil. O club precisa conseguir 150.000 euros antes de mediados da semana que ven ou terá que deixar de competir na primeira división. O presidente expuxo hoxe a situación ao alcalde da cidade. Martiño Noriega dixo entender a importancia do Santiago Futsal para a capital galega e despois de explicar que o goberno cumpre coa súa subvención, pediu a implicación da iniciativa privada. E en ese sentido entendemos que un club que a maiores de competir na élite pois é diferente. O que pasa é que non nos engañemos, é dicir, o debate non está na axuda institucional que foi aprobada e que se está abonando. Ese non é o problema. O debate está no que é a implicación da iniciativa privada e empresarial para darlle estabilidade ao club e poder darlle viabilidade, non? Ese o debate e o Concello aí o que ten é que traballar da man do clube, o que ten é que intentar colaborar e facer un chamamento e unha dinamización para que sexa a iniciativa privada a que participe. O presidente tamén apelaba esta mañá a un club con identidade, que traballa cos máis cativos dende a base e que ensina grandes valores. Por iso, di Ramón García, o Santiago Futsal é patrimonio tamén da cidade. O futsal é un patrimonio de todos, é un patrimonio da cidade, non é un patrimonio nin do Concello, nin da Xunta Directiva, é un patrimonio da cidade, como tal, é un valor e como tal apelamos á propia cidade que sea que ten que facer ese esforzo para valorando se o futsal é coherente que siga competindo en División de Honor como está competindo na División de Honor de fútbol sala, pois é a propia cidade a que ten que facer un pouco ese esforzo, non? É dicir, a veces temos que valorar un pouquiño máis, creo, que o que temos. Santiago ten grandes patrimonios, pero non só inmobiliarios. Os inmobiliarios xa os coñecemos todos. Nun equipo profesional, 150.000 euros non semella unha cantidade insalvable, pero unha vez máis queda patente a humildade do Santiago Futsal. O club contaba con apoios que finalmente non chegaron. Realmente había varios apoios que estaban
se traballaron desde a tempada pasada, e foron caendo. A situación, nos empezamos a darnos conta da gravedade da mesma, pero sempre, no Fusal sempre estás traballando contra o reloxo, non? É dicir, ningún ano empezamos cos cartos para poder enfrentar toda a tempada. Os feitos de ter que salir do concurso pagando grandes cantidades para poder negociar os convenios, eso, en certa maneira, afectoulle ao presuposto deste ano e non entraron os patrocinios que nos pensábamos que podían entrar. As razóns, eu creo que a miña obriga é agradecer a todos os que nos axudan, o feito de que nos axuden, e despois, cada un sabe as razóns polas cuales quere seguir ou non. E seguimos coñecendo máis detalles da programación de Nadal, unha programación que chegará aos barrios a través dos centros socioculturais. Terán unha oferta de obradoiros destinados a todos os públicos e todos eles gratuítos. Enriquecer a oferta cultural nos barrios achegando actividades para toda a familia. Ese é o obxectivo do programa de Nadal dos Centros Socioculturais de Santiago, que esta mañá presentaba a Concelleira de Desenvolvemento Económico. Todas as iniciativas queren poñer en valor as nosas costumes e tradicións destas festas, así como fomentar a solidariedade e o consumo responsable. Eventos como os obradoiros de decoración, ornamentación nos centros, festivais de Nadal, actividades de encontro. Outro elemento importante desta programación ten que ver con a dimensión social e de solidaridade e de consumo responsable nestes tempos. Un poquinho esta programación tamén está encamiñada a suliñar ou a poñer en valor aspectos que promocionen o consumo responsable, a solidaridade e a conciencia social. Marta Lois destacou algunhas actividades dirixidas aos máis cativos, como o agasallo viaxeiro. Esta iniciativa consiste en que un neno dun centro sociocultural lle elabore un agasallo a outro doutro centro e lle faga chegar o remate do Nadal. O mercado de troco de xogos e xoguetes é outra proposta que lle permitirá aos nenos cambiar os xoguetes que xa non usen por outros. Tamén lembrou a concelleira as visitas que os paxes reais farán aos distintos centros socioculturais. Pero non todas as actividades son para os pequenos, senón que hai moitas outras pensadas para toda a familia. Así organizaránse obras teatrais ou espectáculos musicais, tamén obradoiros de decoración e de elaboración de receitas típicas de Nadal. Todas estas iniciativas serán gratuítas e desenvolveránse entre decembro e xaneiro. Falamos agora de música porque o cantautor ferrolán Andrés Suárez estará esta semana en Santiago e farao por partida dobre. Mañá estará na Sala Capitol e o venres no Palacio de Congresos, unha aposta arriscada que ten toda a pinta de ser un éxito. Pero nós, antes destas citas, xa podemos desfrutar da súa música en directo aquí e tamén charlar con él. No he venido a recordarte tu belleza. No he venido a dedicarte un... Arrasou na súa última actuación no Palacio de Congresos e agora atrévese con dúas citas, o venres nese mesmo escenario, pero antes mañá estará na Sala Capitol. E parece que o público non lle vai fallar ao cantautor ferrolán con estreita relación con Santiago, Andrés Suárez. Hace 2 años yo fui a Capitol, que ya me parece bastante regalo y bastante premio, y ustedes llenasteis hasta la bandera semanas antes. El año siguiente dije, venga, pues me atrevo con el Palacio de Congresos, que también hay que atreverse, imponía muchísimo. Yo ahí había visto a los más grandes cuando era aquí estudiante, y lo llenasteis, 2 semanas antes, creo. Entonces, lo de esta vez, ahora que nace lo de Elige tu concierto, que es un concierto en acústico y otro con banda, a mí me lo dijo la oficina, pero yo me quedé como en plan, bueno, estáis locos y allá vosotros, y vamos a un Capitol y un Palacio. Otra cosa es que hagamos 2 salas, con todos los respetos, más pequeñas, pero un Capitol ya es un templo, ya es un antiguo cine, y el Palacio de Congresos es el Palacio de Congresos. Y quedan muy pocas entradas para el viernes, para el Palacio de Congresos. Entonces, me emociono mucho. Iso sí serán concertos moi diferentes e non se confundan ao pensar nos escenarios.
Andrés Suárez quere crear un ambiente máis íntimo na Sala Capitol e deixar pro Palacio de Congresos algo quizáis con máis caña, pero mellor que o explique el, que lle gusta isto de liala, no bo sentido da palabra, claro. A mí me mola mucho fastidiar, entonces lo voy a hacer al revés, adrede, conscientemente. Yo, Capitol, que es una sala con la que llevo tocando 6 años o así, y Antonio y la gente de allí me trata de maravilla, voy a tratar de reducir el espacio-tiempo y de poner unas velas y una serie de cosas que llevamos ahora en el escenario, que me coloca Rubén, mi backliner, y de hacer un Fontesequelo de aquellos de hace 17 años, y hacer un concierto pequeño y presentar canciones nuevas, que voy a presentar, y cantar canciones de antes, como dice mi madre, mis grandes éxitos. O sea, mis canciones que llevo cantando 10 años en Santiago, que ya la gente tiene más que oídas, pero que yo no sé por qué me siguen pidiendo aquí. Es al revés, es en el Palacio de Congresos donde pretendo hacer un poco la caña, no es que yo sea heavy, pero sí hago rock de autor con la banda, es decir, los músicos llegarán de Madrid el viernes y haré un concierto muy distinto, un repertorio distinto, una energía distinta, una dinámica distinta. Voy a seleccionar canciones mucho más, digamos, melódicas o más de piano y de voz para Capitol, y el concierto del Palacio de Congresos acabaremos pegando botes. O músico está a vivir unha etapa diferente na súa vida, non hai máis que ver a súa capacidade para encher grandes aforos, xa sexa en Santiago, en Madrid ou calquera outra parte. Así atrévete a decir que no es amor. Personalmente yo sigo siendo un gallego loco que tiene mucha morriña, demasiada, que quiere volver siempre a casa y que pasaría el día entero en el mar, remando con su padre. Eso es lo personal. En lo profesional ha cambiado, vale, viene más gente. Me tratan ustedes mejor, escribe más en las redes sociales, te vas a México y viene gente, yo qué sé, profesionalmente hay una responsabilidad mayor porque va mejor. Respeto a aquellas 5 personas que venían, de hecho gracias a esas 5 hay 5.000. Pero estoy más feliz, pero más, pues eso, con esa carga de responsabilidad de decir, hostia, ahora en la Joyce Lava hace poco en Madrid anunciábamos que cantábamos en el Palacio de los Deportes de Madrid el 4 de noviembre, vamos a despedirnos ahí. Son muchos miles de personas, ¿sabes? Entonces es un momento profesional muy dulce, muy surrealista, es genial, pero bueno, lo importante es la persona. Es decir, yo tengo las mismas ganas, a mí me flipa la promoción, cómo me tratáis. Si gracias a esta entrevista me escuchan 2 personas y vienen 2 personas a verme, te debo una, o 2. E así co seu sexto disco nas mans, Mi pequeña historia, Andrés segue a contar o que ben podería ser unha pequena gran historia. Eso es una pequeña historia. Un tío que sale de Pantín con su guitarra a buscar el futuro en el mundo, este lado del charco, en el metro de Madrid, que yo no sabía lo que era un metro, y cuando fui a cantar al metro salía a la calle, volvía a entrar y perdía pasta, porque no me había subido. Eso es una pequeña historia, es la historia de un soñador con muchas ganas. La historia se hace grande cuando esos personajes secundarios de la novela o de la película siempre vuelven a aparecer haciéndome mejor. Esa es la gente a la que te hablaba, ¿no? Están ahí sin necesidad de hablar, de escribirnos, pero de vez en cuando vuelven y me cuentan alguna historia que me hace canción, o me dan un beso bien dado, ¿no? Y hago un verso. Entonces, sigue siendo una pequeña historia. Yo soy artesano, no soy artista. Cuando cantas en el metro te das cuenta de lo pequeño que eres. Xa saben, xoves na Capitol e venres no Palacio de Congresos. Seguro que moitos repetirán. E mentres, quedamos cun adianto. Ay, no, contigo en la distancia, supongo tu calor. Supongo estás cansado, amor. E ademais desta proposta musical tamén lles traemos outras que recollemos, como sempre, na Senda Cultural.
Momento agora para coñecer como teremos o tempo nos vindeiros días, unha información que recollemos de Meteo Galicia. Mañá xoves, os ceos amencerán con néboas e grandes claros pola mañá, e xa pola tarde teremos unha xornada máis anubrada e algunhas nubes de tipo alto. As temperaturas seguirán oscilando fortemente, así haberá sensación de frío pola mañá e xa de tarde suavizaránse. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable. A xornada do venres teremos ceos despexados, agás pola mañá, que haberá néboas matinais nalgunhas localidades do interior. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e o vento soprará frouxo de dirección variable. O sábado espertaremos cuns ceos pouco anubrados, que alternarán con algún banco de néboa no interior. Xa durante a tarde irán incrementando as nubes e cara a noite rexistraránse precipitacións no oeste. Os ventos soprarán de compoñente sur, frouxos no interior e moderados no litoral. Mañá en Santiago espertaremos cuns ceos despexados que se manterán durante toda a xornada. O vento soprará feble do leste e as temperaturas mínimas ascenderán ata os 6 graus, mentres que as máximas descenderán. O venres seguiremos desfrutando deses ceos despexados e o vento soprará de novo feble do leste. As temperaturas mínimas non variarán e as máximas subirán ata os 15 graus. Tamén o sábado, os ceos amencerán despexados, tendencia que se manterá ao longo de todo o día. O vento soprará feble do sur e as temperaturas apenas sufrirán cambios. Rematamos este repaso este martes. A continuación seguimos a falar de actualidade. Hoxe imos recibir no preguntoiro o presidente da Federación Galega de Bancos de Alimentos. Con el falamos de seguido. Graciñas por atendernos.